A nosa lingua atópase nun estado crítico. Unha de cada 3 rapazas xa non sabe falar galego. É por iso que dende Erguer presentamos hoxe a nosa campaña pola defensa do idioma que rematará o día 23 de febreiro na grande manifestación por a lingua que convoca Queremos Galego. Facémolo cun programa moi ambicioso, pero necesario para reverter a situación de exclusión e de abandono progresivo do galego que estamos a sufrir. Son 3 as medidas que propoñemos. En primeiro lugar, a derrogación inmediata do decreto de plurilingüismo que proíbe o ensino en galego das ciencias e que é condenado por todos os organismos internacionais. En segundo lugar, facer do galego a lingua vehicular do ensino, para garantir o dereito de todos os estudantes a coñeceren a súa lingua. Por último, a creación dun sistema editorial público para o ensino que forneza manuais e materiais en galego ás estudantes de todos os niveis. Para o ensino universitario, a editora pública debe promover tamén a edición tanto de manuais como material como pesquisa en galego. Dende Erguer, creemos que é a hora de tomar consciencia e de mobilizarse. Fales o que fales, tes dereito a crer nunha Galiza con lingua propia. Tes dereito a loitar por un sistema de ensino que garanta o que quizás a ti che negou, poder coñecer e falar a nosa lingua. Vémonos o 23 de febreiro.